Quisera salientar o importe do volume de beneficios fiscais no orzamento que se consolida. Como é habitual, este apartado inclui todos aqueles ingresos que a Xunta de Galicia pre prefire deixar de ingresar para que revirtan principalmente nas familias e nos fogares galegos. Para o ano 23, a Xunta de Galicia ampliará de novo o volume de beneficios fiscais que acada os 592 millóns de euros, o que supón 144 millóns de euros de incremento respecto ao ano 20, cun 32,2% máis. Cada ano tratamos de incrementar esta cantidade, pero se importante o aspecto cuantitativo, de novo, gostaríame facer máis fincapé no aspecto cualitativo, xa que o 91% destes beneficios fiscais son de carácter social.